Boas, Miguel. Bueno, contanos, Adrián Candal da Cadena Ser. Contanos que tal están os rapaces, acostumados ao éxito. Bueno, ten que ser tremenda, non? Estas últimas horas teñen que ser tremendas. Bueno, penso que o escenario era diferente para moitos deles. Algúns sí que xa puderon disfrutar o ano pasado de Riazor na eliminatoria tamén co Tenerife. E bueno, creo que a resposta deles no terreo de xogo foi moi boa. A nivel individual, a nivel colectivo sobre todo, e bueno, creo que despois tanto no hotel como na volta que salimos moi temprano, despois que a chegada aquí de adestramento e se foron para casa a descansar, creo que bueno, están contentos e creo que a maiores nestas últimas semanas todos están sendo partícipes tanto en Liga como en Copa porque usamos toda a plantilla e se sinten importantes, ¿no? Para min, pois ojalá tuvésemos partidos todas as semanas, miércoles, domingo, porque eles creen en todo o que fan e se sinten todos valorados e importantes. Porque a dimensión do acadado, ¿no? Porque claro, lógicamente nestas etapas a formación son outros objetivos, ¿no? Pero a dimensión de estar habituados a estar a eses niveles é tremendo, ¿no? A ver, este é o porcentaxe que falamos sempre un pouco da competitividade e de tamén ter un pouco en conta o resultado, ¿no? Son circunstancias nas que eles viven, bueno, que un pouco decía ahora Manuel Pablo, nos consideramos que queremos ganar, pero queremos ganar cunha forma, cunha metodoloxía, cunha maneira de xogar. Eu máis satisfeito que estou de haber ganado en Tenerife da nosa forma de competir. Os nosos laterales prácticamente estuveron en campo contrario todo o partido, incluso se me apuras no tramo final de máis, e sempre les digo un pouco mesmo, non podemos xogar como se fose o último minuto de partido, ¿no? Que lles dicen esta semana. Era moi importante salir tranquilos ao campo. Esta semana houve instruccións tanto para eles como para o corpo técnico, moita tranquilidade nos primeiros minutos porque eles iban a salir pues, revolucionados, acelerados, porque a xente o iba a exixir e o equipo estuvo moi sólido, ¿no? Entonces, bueno, creo que ganamos coa nosa forma de entender o fútbol e creo que incluso si me apuras podemos merecer un poquinho máis e sufrir menos ao final. ¿Qué tal, Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. Un par de preguntas. La primera sobre la fase final. No sé si te gustaría que fuese, no sé si aquí, pero bueno, en Galicia para, bueno, pues la proximidad, que la gente, la afición tuviese esa facilidad para ir a veros, ir a animaros. ¿Y cómo está el asunto? Si crees que se puede, que es factible que sea aquí. A ver, a min gustaríame que fora Coruña e que fora Riazor. A partir de aí, donde sexa, me dá un pouco igual. E só vamos a pensar ahora no partido do domingo en Solares, non vai a ser que o meu bo amigo César Méndez chegue e faga outro sorteo e me cambie o rival e nos volva a tocar o Betis, ¿no? Entonces, ahora pensar en isto, disfrutar do éxito que tuvemos e esa fase, pues, o gallá sea en Coruña e en Riazor, vamos. Que tal, Miguel? Eso é Antón Fraga, Televisión de Galicia. Dous equipos galegos metidos entre os 4 mellores da Copa do Rei. Que significa isto? E despois, si ves a posibilidade ou che gustaría a posibilidade dunha final Depor-Celta, o Celta-Depor. Bueno, vamos a dar un susto premio ás nosas canteiras, ao traballo que se está facendo. Me gusta sempre derrotar e ganar ao Celta, pero hai que dar sempre valor ao rival que tes, en este caso é un club galego, e que temos que felicitar polo seu traballo que está conseguindo no seus filial, no seu primeiro equipo, con xente tamén de casa ou xente que incorpora de fora, que lles dá calidade. E sí, a ver, non me importaría que fose unha final, pero se che son sincero, como lle digo aos rapaces, debemos de pensar en nos mesmos, de ser mellores nós e mellorar. Despois os rivales me dan un pouco igual, porque sempre vamos a traballar en función do mesmo. Venga, la última ahí para Surso. Buenas, Miguel, Sursa de La Voz. Quizá el reto más complicado de todas estas etapas que llevas en Abegondo en cuanto a cambios que ha habido en la plantilla, número de jugadores, problemas de lesiones, de adaptación de puestos, todo esto es lo más difícil a lo que te has enfrentado desde que llevas en Abegondo? Sí, o dixen na previa e o recalco agora. Hai moitas horas de traballo en esta tempada desde pretemporada. Hai moitos xogadores que en pretemporada debíamos de correxir situacións tácticas, situacións físicas, situacións psicolóxicas sobre todo, porque había en determinadas posicións que iban a ter que repartirse minutos e, bueno, costou encaixar todo,
pero Departamento de Psicopedagogía, Departamento de Analistas, Departamento de Condicional, e todos arrimaron o hombro. Creo que como entrenador a ventaxa que teño é un pouco a inteligencia de deixarme aconsellar e de deixarme apoiar en todos estes departamentos, e un traballo colectivo de todos. Son a cabeza visible, como dicen sempre, e o único que fago é dar cabida a todos eles no traballo diario, e o equipo, bueno, creo que respondí moi ben. Os chavales creen en nós, creen en que poden chegar arriba porque ven os xogadores do primeiro equipo con moitos da canteira, que ven que no Fabril poden tamén ter o seu sitio con Manu, e a partir de aí a disfrutar do momento e a seguir crecendo.